Mateo, o grande mestre que remata as obras da Catedral de Santiago, segue a ser hoxe un gran enigma. Nada sabemos da súa orixe, ou como aprendeu o oficio. Pero sí sabemos que foi un importante artista. O seu nome aparece mencionado, algo pouco habitual na época medieval, nun documento asinado por Fernando II, polo que o rei concédelle unha importante pensión vitalicia a cambio de facerse cargo das obras da catedral. Como obsequio, dono e concedo a ti, mestre Mateo, que tes o primeiro posto e a dirección da obra do devandito apóstolo, a pensión de 2 marcos cada semana. Concédocho por todo o tempo da túa vida, para que redunde en melloría da obra de Santiago. Pero será no propio Pórtico da Gloria onde o seu nome perdure polos séculos, inscrito na pedra dos linteis. No ano da encarnación do Señor de 1188, era 1226, no día das calendas de abril, os linteis do pórtico principal da igrexa do Benaventurado Santiago foron colocados polo mestre Mateo, que dirixiu este portal dende os seus alicerces. E ao igual que o Pórtico da Gloria, a memoria do mestre Mateo vai perdurar despois da súa morte. O seu orixinal estilo artístico vai espallarse en innumerables igrexas e mosteiros de toda Galicia, definindo un auténtico estilo mateán. Pero tamén perdurará no imaxinario popular, que axiña vai asociar a figura xeonllada do pórtico ollando cara ao altar do apóstolo Santiago, co propio mestre Mateo, o popular santo dos croques. Inicialmente valorado pola súa labor escultórica, o mestre Mateo pronto foi considerado na súa dobre vertente de arquitecto e escultor, e nas últimas décadas como un auténtico director de proxecto. Nel uníronse as capacidades de xestión, programación, dirección e execución dunhas obras que comprenderon ao redor de 50 anos e que fixeron da catedral unha das máis asombrosas obras de arte da Europa medieval.